2, o Noia. Diego Montero, que tal Diego, noso analista particular, moi bo día. Bo día. Bueno, gran final, Copa Galega. Con esa permanencia na primeira división, é incríble. Extraordinario, e vai a estar por terceiro ano consecutivo, Diego. Sí, aparte este ano, pois sí que sufrindo máis, ¿no? Sobre todo con dar moitísimo, pero tamén condiciona para mal en un momento que non está arriba. Aí estaba Turbi, esa pelexa que facía Iván Rumbo. Turbi pode probar o lanzamento, buscou o pase, buscou asistir a Iván Rumbo, non conseguiu conectar con Elder, a loita de Elder, non pudo marchar e case sorse David Pazos. David Pazos, acción personal de David Pazos, o disparo, acaba de salvar a Adri. A primeira incorporación non de Enrique, unha das súas principais características. Recibindo dos veteranos dentro do plantel de Noia, o disparo de Lluc, cruzado pretiño do ano 2022 e 2023. Oye Orzáez que marcha, Orzáez, gol! Acaba de marcar Orzáez o primeiro tanto do salta a sorpresa no Esos parulos ahora as tres últimas temporadas. o lanzamento de Pirata foiselle arriba desa acción iniciada por Edu Jabá. Jabá, oye a combinación, conseguiu facer o remate Edu Jabá, recupera Mateus Preá, o remate marchou de fora. Se arriscou en conducción nesa acción, ¿no? Como podemos ver na repetición. Equipo de Noia, Pirata, a ese Pirata, buscou abaixo ese lanza. Si é certo que tamén, tal e como coincidieron as cousas, Oye Adri, o remate, acaba de marcar o segundo Parrulo, Iván Rumbo acertou con ese remate, bola e Galicia. sí, está claro que nos queren pechar a boca, ¿no? A nosotros, xogadores que sabe o que é estar en primeira división. Ese disparo de Adri, saiu Power, bonita combinación que acaba de facer Noia, Nico Rosa o caneo, ese remate de Nico Rosa foi o ferro. Con ese pase extra, esa finalizador de Parrulos, pero segurísimo, ademais, cos coñecementos que ten, ¿no? Sabíamos aí como estaba. Manchado busca a Pirata, Pirata encara a Domingos, Pirata, golazo, encarou Pirata a Domingos, atopou ese metro que lle facía marca o Noia. Bueno, hai que subirlle un 10% a oferta agora. Outro que apuntamos nunha competición de primeiro nivel como esta final da Copa Xunta. Ollo Domingos, que boa xogada de movéndose Machado e o gol de Preá. O gol de Preá aproveitou o bloqueo de Pirata en 30, empata Noia con esa acción de estrategia. E de celebrar e de disfrutar. Orzáez, ese disco rosa con David Pazos. Edu Jabá, o disparo de Jabá, obrigou a facer unha boa parada. Pegar ca esquerda é moi perigoso nesas accións. 21 anos, o pase Prade, o disparo de Adri, saía localizando a Escadra. David Pazos, marcha de onde dous, a bola de David Pazos. O remate foise David Pazos, vai rematar isto, foi o Chan Adri. Agustín Mouriz de Noia, aquí onde se está a xogar a finalísima da Copa Galicia de fútbol sala masculina. Partido que enfronta o Noia e o Parrulo, Noia da máxima da segunda división. Despois dos primeiros, xogada contra de Iván Rumbo, que vai con todo Iván, pode facer o terceiro. Botou dentro, non botou dentro. Esa acción de Iván Rumbo, fíxense vostedes, despois do toque no traveseiro. Pase Ale Regueiro, dalle a posibilidade a Lluc con ese remate cruzado. Foi se lle foi. Estivo xogando Alex como porteiro titular. Claro, ao final aí é ter continuidade, moitos apoios, vemos sempre permanentemente 2, 3 líneas de pase. Ollo Lluc, xoga con Power, acaba de salvar Alex. García pivote. Ese caneo de David Pazos e o gol que acaba de marcar Lluc. E o árbitro que non vale. En todo caso será tarxeta para o xogador por desplazar a portería, pero claramente... Pero claro, o árbitro principal vai a ser bola para o Parrulo, non vale o gol. De que o balón entra e o impacto é co poste a mesma... que o balón entra despois de que o xogador despraza a portería, non? Por iso anula o gol. E temos a Mateus Preá, ollo Preá que acaba de marcar o terceiro. Marca o terceiro Mateus Preá, outra vez nunha xogada desta. Os 3 goles
claramente. De novo Pirata, ya va o remate de Jabá, que paradón acaba de facer a Alex Regueiro. Toca para Adri rouba Machado, remate de Machado. E outra vez volve a sacar a... Cambio, lógico, que leva agora mesmo casi 9 minutos consecutivos. Tamén posible executor. Aí está o toque en curto. Disparo de Pirata. Meteu a man Alex Regueira. Noia. Sí, Ollo Pirata, que manter paradón. esa posesión para tratar de buscar a espalda. Aí víamos, claro, condicionante. Sí que Domingo eran capaces de apretar, pero no momento en que aunque porteiro xogador, a hora de cambiar o porteiro e meter un xogador máis, Rulo debería de probar, non? Con ese porteiro. Domingos con Novoa. Encara un para un Novoa. Que ben saiu Novoa. Buscou o lanzamento Novoa. Qué bonita esta acción individual de Novoa. Estaba aí falando Adri co seu adestrador. Ollo Pirata, o disparo de Pirata marchou desviado. Chegou a tocar segundos. E está agora 2 goles para Rulo, porque acaba de marcar Pirata. Outra vez unha xogada de córner. Esta defensa de Noia, que si é... Adri. Aí se Adri, pisaba Adri. Puede marchar de Juk. Vai a recuperar Machado. Ollo o remate de Machado. O zurdo tampouco lle iba a quedar ben ese pase, non? Non lle iba a quedar para a súa perna dominante. O pase para Pirata, Pirata. Este con Novoa. Ameaza Novoa. Que man acaba de sacar Enrique. Porteiro de Noia. Teor Záez. Pero que agresivo estivo na defensa da superioridade o equipo de Noia, que acaba de marcar o quinto. Noia 5, Barrulo 2, e se colocar con 3. A altura do Ourense Fútbol Sala. Oye ese remate. Conseguiu tocar Reguera. Sí, señor. Pois aí teñen o final do partido. Aplauso para Noia, campeón da Copa Galicia. Aplauso tamén para o Barrulo, que foi, bueno, e esa imaxe da homenaxe a Pola, que pon o punto e final, agora sí, a súa trayectoria. Ven a ocupar ese lugar. Pois aí teñen a Garimo, saúdo a Garimoso para... A solvencia que tiña o ano pasado, non? De gañar os partidos e gañarlos ben. Aí temos o mellor xogador da final, Pirata, autor de 2 goles. Final desta retransmisión, sempre agradecendo a Diego Montero a súa presenza nos nosos micrófonos. Grazas, Diego, grazas a todos vostedes. Noia Portus Apostoli, campeón da Copa Galicia no ano 2024. Parabéns para a directiva, xogadores